cando cheguei pensaba que estaban de coña por mirar todos pra min porque eu non levaba boina. Quizais se vira vestido de chulapona, pasar desapercibido no Parque do Retiro. Andar perdido pola calle Serrano e levo calme palleiro cara a carreira de galgos. Despois ali que non mo deixan competir porque dicen que non ten e que lle falta pedigree. A que sí que non parece verdade que diría que eu son Galicia calidade. Sí, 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 galego de aquí. Sí, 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 galego de Madrid. Sí, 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 galego de aquí. Sí, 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 galego de Madrid. Sí, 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 galego de aquí. Sí, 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 galego de Madrid. Sí, sí, sí. Eu non me podo doblar, que me doe moito a espiña e non podo botar ben, ai a merda de jaliña. E vou a parar un pouco porque me doe esta orella e vaime a suceder a miña compañeira vella. Si, ven aquí a cantar comigo. Non sei. Mira, se non botas unhas anos pola televisión cantando, a rapaza que che gusta, non eres capaz de chegar a ela, vete pola televisión e xa temos facilidade. É que eu non me acordo ningunha. Tes unha aí, home, esa de como era? A do maquinillo. Cal era a do maquinillo? Cal? Foi comprar o porco. Como era? Cántalle aí. Cántalle aí, veño. Que xa non me acordo. Pásale un xabarín. Xa non me acordo. E depois os amigos van te conse como un porco bravo. Veño, este botalle aí. Xa é unha dos herdeiros do Cruster. Cántalle a de cura do esclavitud. A tu... Pepa. A túa chichona chera chojas, anda porca, vai te lavar. Non sabes máis, logo? No. Antes a religión, ainda agora era o opio do pueblo. Agora esperemos que sexa a música, non? Aprender ao monte. Era un home dereito, 4 cuartas de peito, unha chupa de cuero e un bo par de huevos. Aquí é máis ou menos onde neste paraxe, non? Que están un pouco solitarios, non? Fora do mundanal ruido, como se sole dicir. Pois a cando máis cando máis tranquilo estás e cando mellor che salen as cousas, non? Cando máis ocurrencia tes, non? Máis ideas. Sobre todo de cousas que che pasaron, que estás na cabeza e aquí estás un pouco tranquilo e salen che espontáneas, non? Como as ervas salvaxes. Cando estamos son como as ervas salvaxes, son espontáneas. Non sabes cando che van a salir. Pero ao final sempre salen. A min isto gústame, non? A min o que me gustaría é seguir nesto, pero a outra escala, a outro nivel, non así ir á feira, bueno, que é bonito, non? Porque sempre tes contacto cas mulleriñas, sempre escoitas de aquí, sempre escoitas de lá, e sempre te vas colocando as pezas e faz o teu propio rompecabezas, non? Pero, bueno,
A nivel económico, pois, gustaríame que dera moito mellor resultado, non? E, sobre todo, o que é fundamental, non? Que se... o que che comentei antes, de que se houbera aquí unha planta de transformación do produto, crear aquí unha industria, nós podíamos traballar mellor, producir máis e ganar algún máis cartos, e ademais xente que non ten campo, pois podía traballar aí nas plantas esas, non? Pero por parte dos que están arriba non hai axuda ninguna, hai unha subvención de vez en cando pos que teñen miles e miles de metros cuadrados, e os que temos unhas leiñas pequenas, pois queremos pedir unha subvención e como nos chegan metros cuadrados non che concede, non? Por iso que a realidade galega é totalmente diferente á realidade do Estado español. O 15-15, pois, é un abono químico, como todos sabemos, non? Que lle botamos nos ás liñas, non? E un día no Santiaguiño do Monte estábamos todos de cachondeo e empezamos Nitramón 15-15-15, se te gana de cajar, caja na leira, co cerco aí caro. E empezamos a collerlle, a meterlle rimiño e a estruturar un pouco o tema, e daí saleu, empezamos a cantalo no instituto, nas excursións de terceiro xa era un himno, e despois foi cando fomos á TVG e xa quedou aí. Patacas de cedo saliron pó. Patacas de cedo saliron pó, esas patacas de cedo saliron pó. Nitramón, 15-15-15, Nitramón, 15-15-15, let's go Nitramón, 15-15-15, everybody Nitramón, 15-15-15, cajaron de cajar, caja na leira. O que pasa é que tiña que ter coro, non? Nitramón, 15-15-15, Nitramón, 15-15-15, let's go Nitramón, 15-15-15, everybody Nitramón. A marcar unha vaca, diz que ali hai na barata, pero non, non, non. As vacas de Cundide non vai a rock and roll. As vacas de Cundide non vai a rock and roll. As vacas de Cundide non vai a rock and roll. As vacas de Cundide non vai a rock and roll. Vamos! Concello de Dodro hai problema, un problema que hai que ver. As vacas de Loillo, as vacas de Loillo, as vacas de Loillo, e as vacas de Loillo. Do rock bravundo. E non te podes esquecer nunca das túas raíces, non? Isto está todo feito novo. Todo Santiago, isto non era nada. Santiago era pequeniño de todo, xa non valía para nada. O único catedral, o ayuntamiento, era o que tiña que por valor, é o seminario. Eran as cousas que había de valor. Cambian o mundo como queren. Cambian de presidentes e de todo como queren. Puxeron a xunta, eles gobernan, eles fan e desfan. Tal, todo o que nos dan e ganamos, todo nos lo volven a comer. Fixose este polígono desde que se puxo a capital. É todo así, fincas, todo hasta o pueblo, todo. É por detrás no pueblo, é todo polo pueblo, fincas. Antes todo era leiras. E Santiago xa se dicían que era un corraliño de vacas.
que era pequeniño. Santiago Vello era pequeniño, non era nada. Íbamos á escola e mandábanos aos sábados a maestra a confesarnos para comulgar na misa o domingo. E íbamos e andábamos pola rúa Villar, pola rúa Novas Nenas, éramos nenas e queríamos ver. E andábamos no pueblo nun patacón todo. Viñamos e subíamos pola rúa San Pedro arriba e pois correndo hasta San Lázaro, non había coches, non autobuses, non había nada. Esto lo están dejando todos, por las aldeas y por ahí ya tienen todas las tierras a campo, tienen silvas, toxos, xestas, todo disso. Aí nas aldeas a xente xa non traballa. Poñen 4 patacas para comer nas casas, teñen as ganaderías ahora. E poñen un cochiño de patatas, un saquiño de patatas para comer, nin para vender, nin para nada, só para eles, para o gasto da casa. Un cento de verduras, de repolos, para comeren na casa. Logo despois teñen unhas galiñas para comeren eles os ovos, e uns pitos crían, e están así as aldeas todas. Os túzaros empezaron con unha guitarra e unha batería, o outro co baixo, pedironme a min aquí neste sitio que tiña eu, e eu deixeille, porque, claro, quero axudar,
A min pareceme moi ben porque o meu fillo toca moi ben e gústame como tocan. O pai estuvo enfermo, traballou, era mecánico de bombas de inyección, pero entón agora tiña un taller e cerrouno porque pagaba moitos impostos e non lle daba para pagar. Ayúdame os rapaces cando non teñen clases, pola mañán, sobre todo, pola tarde non, pola tarde xa estou eu toda a tarde. Poden facer algo de compra para comer mañá, hoxe e mañá, se non vamos ter que pasar sin comer. Este é o meu lugar de tranquilidade, onde despois de axudar a familia, traballando no quiosco con meus irmáns e miña nai, subo aquí a ler, a escoitar música, a estudiar. É un lugar que comparto con meus dous irmáns, que tamén despois de ensayar, tamén suben aquí a ler e a estudiar as súas cousas. Todos temos aquí os nosos libros e a nosa música. A min os meus fillos gustan o que fan eles, o que lle guste a eles. Eles o elixen e eles o fan. Eu non lles me meto na vida deles. Bueno, a veces cando berran moito non me gusta, cando é esa canción así que fan moito, non me gusta moito, pero no medio de todo, pois pásolle por todo. E foi desde pequeniño moi bo, un neno moi bo, moi bo. Non chorou nunca, recollía os xoguitiños todos, facía todo o que lle mandaba, estudiaba, cando foi ao colexio unhas notas excelentes, nunca lle tuven que chamar a atención para nada, e, bueno, pórtase ben. É algo calmuciño. Son licenciado en Ciencias Económicas e, non sei, para a nosa familia ter unha carreira pois foi unha cuestión de sacrificio por parte dos nosos pais que nos diron a posibilidade, incluso traballando moito, porque todos, calquera de nós, traballamos moito. Eu tuve que traballar 3 anos antes de poder estudiar de mecánico e meus irmáns tamén traballan moito no quiosco. Non sei, sempre recordei que meu avó, que era escultor, que sempre tiña moitísimos libros, e me acordo que agora onde temos o quiosco, el tiña a súa biblioteca, e por cuestións de espacio tuvemos que sacala dali, e todos os veranos sacábamos os libros, desempolvábamos os libros aquí na horta, libros de Rosalía, de Curros, de Blasco Ibáñez, que tamén tiña moitos. O meu avó era escultor, era imaxiñeiro e, en certa medida, era un artesano da escultura. Tiña libros de filosofía, de literatura, pero non era unha persona crítica. Non sei, el viveu en pleno franquismo e nunca foi unha persona crítica co franquismo. Home, hai a anécdota de que el, donde está ahora o quiosco, había tamén unha especie de sitio onde se guardaba a palla, e ten escondido a un amigo comunista ali durante os anos difíciles da Guerra Civil, pero escondía o seu amigo porque era amigo del, non porque pois se sentira atraído polas ideas comunistas ni nada deso. O cambio que se produceu aquí en San Lázaro é un cambio urbanístico moi grande. Aquí sempre pasou o Camiño de Santiago por diante da nosa casa. A estrada foi subindo e vai deixando enterradas as casas antiguas. E sempre vivimos a presencia de xente de Europa, de outras partes do mundo pasando pola nosa porta. Aquí os de Santiago, os galegos, sempre nos sentimos europeos. Caña.
diferencia de lo que se compra a lo que se cría en casa, todo. Yo tengo que tener la verdura de casa, si no, no la quiero. Algunos solo botamos toda a casa. Con química non nos gusta nada, nin ensaladas, nin verduras, nin... Nos nada de cousas desas que fan despois espuma no caldo, nada. Pero a verdura fai espumas. Toma que chuabra, vai a fina, corre, corre. Nada, nada. Ni que os pensadores non sei como é. Oigo a falar no radio, pero nunca botamos. É máis, non nos teñen bichos as patacas. Que diz que hai que lle botar pós bichos, nós non lle botamos nada disso. Xa lle dixen, home, ai, home, que o día que non poidamos poñer patacas, que vamos comer os dous. Que imos comer os dous. Tan rariño é, non podemos comprar nada de comida. Nada. Se non temos, non podemos comer nada. Que fajamos o que temos na casa. Que fajamos o da casa. Vos queredes me matar antes de tempo. Non. O meu marido é moi amigo dos animales. O día que lle falten os animales, morre. Porque lle gustan moitísimo os animales. Naceu entre eles, seus pais eran labradores, os labradores. E o día que lle falten os animales, morre. E aquí tiña unha yegua. Comprou unha pequeniña, unha día da extensión a vendela, agora la temos, hasta que comprei outro pequeniño, e por, hasta que me deu. Era así pequeniña, pero levou unha preciosa, así gorda, preciosa. Era hermosa, depois entón na feira xa se vendeu. Sí. A mellor xa quitaste vos no reportaje. A mellor te de la vos xa no reportaje. Os pitos nacen na casa. Deitos, non sabe, aquí todos os pitiños vemos para os pitos, nacen na casa. Tiña unha jaliña, non tiña choca, non tiña onde deitala. E dixen, eu vou na meter na lavadora. E collí unha pouca palla, e os ovos, e puxenllos aí. E quitou aí os pitos ayer. Díxome o meu marido, a ti fuches á lavadora ver a jaliña, eu non fui máis. Díxome, pois eu sintín pitar. Dixen, eu vim a correr. E dixen, eu ten chipitiños aquí, e empecé a quitar as cáscaras. Tiña os pitiños todos nacidos aí. E hoxe levanteime, e cando me levantei levei-nos para ali, porque aí non podían comer nin nada. E puxenos aquí, puxenos aquí neste cerradiño, aquí cerrei, e aquí están aquí. Mira, puxenlle ajuiña, puxenlle comida. A ver, ven. A ver, enseña os pitiños. Comemos todo ano polos, todo ano. Matamos, van ao congelador todos. Vaya colleita atrás, que clase de galitas usas ti para abonar. Que galitas nin que gaitas, me cago hasta las dos. O mellor abono que hai desde sempre os cagallóns. Eu creo que en Galicia hai moitos tópicos, tópicos escuros, moitos deles. O primeiro tópico é ese tópico aldea-urbano, o rural e o urbano. Xa chamalle rural é aldea, non é o rural, é aldea. É unha forma de poder e de explotación, de crear marginalidade. As realidades entre as aldeas e as cidades son bastante parecidas. Están impresionados, Sein. Esta camisa é unha reliquia. A camisa que utilizou Don Pucho Boedo a primeira vez que cantou iso de que pequena es Galicia, pero a todas partes chega.
Non somos artistas, só queremos subversión. Leite para os bravos, vos topo patrón. Vos topo patrón, non somos artistas, só queremos subversión. Xa non che me vai tanta repugnancia, xa non che me vai a caca de colores, pero tocamos fondo como dixo Lendoiro. Mexa por nós e decimos que chove. Tenta o rebenta, tenta o rebenta, tenta o rebenta. A mal foguedor ata os pelos lle molesta. Tenta o rebenta, tenta o rebenta, tenta o rebenta. A mal foguedor ata os pelos lle molesta. Aí, do outro lado do mundo, ao meu amigo Rómulo Permúdez, estoupoulle o peito e saliulle unha nécora arroutada. Foi un tempo bravo. Aí comenzou a arroutada, aí comenzou a subversión e depois nos tiramos todos contra o muro. Eu, falando con Xurxo dos diplomáticos un día, pois, dámonos conta de que había moitísimos grupos por Galicia que estaban nacendo, que empezaban a sentirse orgullosos do que facían, non? De cantar a súa aldea, de cantar, expresar a cultura da súa aldea e as súas propias experiencias, non? Pois de andar con as vacas ou de falar un galego que non é tampouco normativo, siquiera. Toda esa variedade que estaba salindo sin ningunhas normas prefixadas ni nada, pois era ben poñernos en contacto todos un día. Quedar un día, facer unha cena, e beber un bombiño, que é como se suelen falar as mellores cousas, entre todos, pois, intentar sacar algo positivo dai, ou facer un movimento, facer, xa, bueno, ao final da cena iba a salir algo dali, o que salira iba a ser bon, e así saliu. Foi eso, xuntarnos, beber, comer e falar, sobre todo falar. Despois, ao final da reunión foi por aclamación todo. Por aclamación, cando dixemos bravú, despois desa pequena discusión, xa che digo, acabando xa de comer o que... O póster fora queixo con membrillo. Queixo do país con membrillo. Despois de acabar o queixo xa todos... Bravú, bravú, todos berrando aí. Máis viño. Bravo sin capar, bravo sin capar. Bravo sin capar, eso é... Máis natural. Máis malo de rillar. Máis malo de rillar, aí está. Un pouco... Eso de que hai moitos rockeritos todavía en Galicia mesmo, en toda España, supoño que en todos os sitios, que pensan que o rock debe ser en inglés, non? Como é a cuna do rock. Falar de Harley Davidson e de autopistas grandes e de, bueno, os típicos falos de Estados Unidos ou de Seattle, por exemplo. Yo solo lo hago en mi moto. Cosas así, non? Nós queríamos reivindicar un pouco e dicir, joder, somos de aquí, falamos como fala a xente aquí, contamos o que vemos. Vedes que aí fora non hai nin autopistas, nin cousas desas, nin conachadas desas. Hai un can de palleiro aí andando polas cirdeiras, hai unha vaca lá no monte pacendo, hai pistas, non hai autopistas nin de coña, vamos, aquí como pasas do 80 estás xogando a vida en algunhas curvas. Falamos do que vemos, a xente que nos escoita pois sabe do que estamos falando. Hai detractores do bravú que o tachan de ser unha etiqueta, a estas alturas pois moita xente está farta de etiqueta xa, non? Pero creo que é unha forma de, sobre todo, de crear... Pode ser cultura, pode ser diversión, pode ser ambiente, pode ser moitas cousas. Pero non hai que ser nin purista, nin radical, en canto de idioma, nin nada deso. Nos cantamos, empezamos cantando en español, temos cantación en catalán, en inglés, non pasa nada, o que non este de acordo, pois non... Inda que a nosa base sea en galego, procuramos meter de todo, non? Somos internacionalistas, como o concepto de aldea global, non? Caucho remolque, tractores baixando monte y pana con Eviño, pausa e marras, perdeo sangre, barricada agraria. Sen razón, le vamos armando, que armando unha boa van razonando. Sete chabellas, sete estadullos, dalle no lombo, dalle nas ventas.
terceiro punto en alto, días que se acheguen, dillas que discutan, rodas de 40 lonas, gasolina e dalles lume, un remolque cheo de pedras, nunha bella cun pouciño, hai machadas, hai galletas, corre o sangre polas veas. Non pasarán cantorada, non pasarán, preso estamos, non pasarán cantorada, non pasarán, vamos todos. Non se pode vivir pola culpa do progreso. A próxima tractorada hache de ser no Congreso. Fabricantes de yogures, leite en polvo e desnatada. Din que hai demasiado leite e ahora chaman excedentes. Din que hai demasiado leite e algún macho xa lle ferve. Baixan as vacas doentes, baixan enseñando os dentes. Arqueo ferro do motor, en cuota, en Montrasa. Fume negro do tractor, Galiza tomada, tomada. Non pasarán cantorada, non pasarán Artello Eixe, non pasarán cantorada, non pasarán, hey, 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 non pasarán cantorada, non pasarán partido, non pasarán cantorada, non pasarán cantorada. Fundamental é iso, que xa o decía, vivimos no cu do mundo, pero temos bravura para triunfar o universo todo. Ti ves ao mundo, pero estamos nun estado de hipermarginalidade. Estamos en España, que é un país marxinado dentro de Europa, dentro de España estamos en Galicia, un país marxinado dentro de España, dentro de Galicia estamos ou ben nun barrio, ou ben na aldea, marxinados. Se tes cartos, estás no mundo, podes comprar e ser, se non eres un marxinado, un pringado. As cousas boas pasan todas fora, as películas fanse en Hollywood, a música en Inglaterra, os maquinillos no Xapón, a política en Bruselas, e ti estás a velas vir. A proposta do Bravú é dicir, non, ti jatilla, deixa de ser espectador e volvete protagonista, porque tes moitos argumentos. Daquela hoxe pasaron moitas cousas, e todas son cousas que teñen que ver con que é verdad, con que o Bravú é verdade e o Bravú está para facernos mellores. Este país xa ten bastantes defectos, bastantes taras, como para que ademais non teña unha música como a que fan todos os amigos da Unión Bravú. Patacar. Arrincar patacar. Arrincar patacar. Pero caminando ya, ¿eh? Don Marcelo, ¿cómo está resultando esta experiencia del Camino de Santiago? Pues es una maravilla, y con unos compañeros tan simpáticos y tan decididos, con una organización perfecta. Arrinque y patacar. Arrinque y patacar. Arrinqué y patacas. El Camino de Santiago ha sido para mí siempre una de esas cosas que se guardan en la cabeza que hay que hacer, ¿no? Aunque no se sea creyente, aunque no se sea católico, practicante, el Camino de Santiago tiene un componente religioso. Impresionante. Es de las entradas más apoteósicas que he tenido en mi vida y las he tenido tardes triunfales en todas las plazas del mundo. No sé si es triunfal, esto lo hace mucha gente, tampoco quiero yo buscar protagonismo. Ahora, en el fondo me alegro que haya habido este eco de medios de difusión,
porque tengo entendido que lo hacen el 80% más bien personas del extranjero que en España. Y yo creo que hay mucho desconocimiento del camino y creo que merece la pena que la gente, los españoles, nos demos un paseo de estos, que de verdad, después lo vamos a ver las cosas de otra manera. Arrinquei patacás. O Papa tampouco parou, levou a moita xente e tuven que cerrar a porta por si acaso, que era moita xente, moito tiburio de xente, e eu cando vexo moita xente poñome nerviosa, que non sei de que clase vai ser a xente, e entón cerrei a porta e subín para arriba e vinos desde arriba. Gustoume moito velo, estuve moi atenta a todo, e foi moita xente que pasou, moita, nunca na miña vida vira tanta xente xunta, e foi un acontecemento agradable que foi. Saudando as escasas persoas, imaginemos, que se atopan á beira das estradas, porque o groso, realmente o groso está aquí, no Monte do Gozo. Turquía, Polonia, de nada, e así permite que sexa evacuada en caso de algún problema ou para as ambulancias ou calquer tipo de seguridade poda acceder facilmente. Cada xente está parcelada nunhas parcelas onde se contan 6.000 persoas aproximadamente. Son un total de 50 cadrículas, como decíamos, donde hai 6.000 persoas separadas por eses viais de acceso. Con todo, a xente móvense dentro das cuadrículas para poder acercarse o máis posible ao Santo Padre. Unha poboación que cuatriplica a poboación de Santiago. Que coidamos que ni sequera o propio Juan Pablo II... Eu renuncio. Eu tema o que temos bastante agarimo, non? Porque fala dos problemas aos que nos temos que enfrontar a mocidade de hoxe, non? Esos monigotes que manexan, que se chaman políticos. Eu renuncio! Os contratos merda que nos teñen que joder. E a toda esa merdallada que nos queren meter por droga. E que ao final é todo adulteración. No, o fin do mundo non está moi lexos, No, non está moi lexos o fin do mundo. Contolle, será no ano 2000 ou no ano 300.000 ou no que sean, como é. Pero o mundo estáse terminando, porque eu acórdome cando iba á escola, na escola líamos a Historia Sagrada, moitísimo, porque daquela era, agora son moitos libros, mas daquela era un libro todo. E a Historia Sagrada era outra cousa, outro libro á parte. E o día que dábamos a Historia Sagrada, e dicíanos, o outro día estuve eu sola aí sentada na cociña mirando a televisión, e por non tiña ganas de ver a televisión a página, estuve así sentada pensando.
E dixen, o mundo está se acabando, porque mira, cando eu era nena iba á escola e acórdame para o meu home e xa os meus filhos non podo dicir que usted que sabe, mira, pero é verdade, saberá como me van dicir ustedes. O na Historia Sagrada tiña que o mundo que había ser, este foi, cando houve a guerra morreu moita xente, morreu, pero o fin do mundo é ardido, con lume, o fin do mundo é con lume, e estáse vendo, porque por todas as partes, por todos os sitios, ahora meten esas tuberías con tanto gas, tanta gasolina, van desde Coruña a Vigo, de Coruña a Santiago, veñen esas tuberías, é como aquí, por todas as partes do mundo meten iso todo. Así que iso cando explota, ardemos todos. Tudo queda escrito, tudo hai. Pois iso tamén, que o fin do mundo había ser ardido, tamén non tiña Historia Sagrada. E deso quedoume grabado toda a vida, nunca se me esqueceu. E agora digo, non está moi lexos o fin do mundo, pero por ganas de morrer ardido non tiña. Hasta cuando esa ideología te amena de utilizar lo que sacas de proveito. Mira con elo que ven nos vai. Juntemos xa as nosas forzas contra o sistema, hai que loitar.